A investigación no marco da denominada Operación O Inferno iniciábase xa en xuño pasado. Os axentes do Instituto Armado puideron constatar a existencia dun punto de venda e distribución de droga para toda a comarca do Barbanza, situado nunha vivenda emprazada na Rúa da Feira, en pleno casco urbano pobrense. Á fronte do grupo un vello coñecido das forzas da orde por diversos delitos relacionados co tráfico de drogas. Ao verse controlado polos axentes e para dificultar o labor destes, trasladou a súa actividade delitiva a unha zona máis afastada do centro urbano, situada na aldea do Inferniño, na parroquia de San Isidro de Posmarcos. Ata este punto seguían acudindo numerosas persoas de diferentes zonas da comarca, na procura da droga, constatando un elevado fluxo de clientes durante todo o día, polo que a Garda Civil decidiu intervir, procedendo á súa detención, xunto con outras 4 persoas máis, todas elas pertencentes ao mesmo clan familiar. Unha vez conseguidas as correspondentes autorizacións xudiciais para a realización dos rexistros nos seus domicilios, interviñéronse unha gran cantidade de sustancias, unhas 230 doses de cocaína, 852 de polen de haxix, uns 1.382 gramos de marihuana envasados en tarros herméticos, así como uns 2.800 euros en efectivo. Os axentes tamén localizaron unha pistola de aire comprimido, 2 básculas de precisión e outros obxetos, entre eles un teléfono móvil. Os 5 detidos xa pasaron a disposición xudicial no xulgado de primeira instancia e instrucción número 3 de Ribeira, que decretou o ingreso en prisión para o líder do clan e a posta en liberdade con cargos para o resto dos implicados.